Os prezos do marisco en lonxa apenas experimentaron subas, tal e como soe ser habitual durante o Nadal. A centola e a ameixa mantiveronse estables con cotizacións similares ás do pasado mes de novembro. A centola tamén, que estuvo un pouco máis regular dentro do que cabe nos precios, e tamén a ameixa aquí na playa que temos aberta. A ameixa pois non destacou tampouco moito este ano nos precios, pero mantúvose aí un pouquiño, porque o que ten un pouco en si a ameixa, sobre todo a babosa, é que non suele dar por o normal non suele baixar a un precio desorbitado, suele manterse máis ou menos naqueles 5 euros de diferencia. Estamos falando de ir sobre 30 e pico máis cara e a 20 algo máis barata a babosa. Non son precios de Nadal tampouco, podían ir un pouco máis porque realmente a mesa estuvo se mantendo así en outubro e máis en novembro, pero bueno, o que é a rubia ou a rosa que lle chamamos aquí mantúvose todo o ano un precio impresionante, pero porque na hai, lóxicamente, e ora está vindo tamén sobre cerca dos 20 euros. Do resto, pois, podemos falar da navalla que tamén subeu estes días, chegou a cerca de 30 euros, pero tamén, como al tempo, tamén, lóxicamente, houve esa demanda de valer máis, pero porque non había. Tamén o peixe se mantén en prezos máis ben modestos para esta época do ano, co quilo de pescada por baixo dos 3 euros. O peixe pasou como a casi todos os anos, vas a unha pescadería e hai que tirarse dos pelos para coller unha simple merluza. En cambio, a merluza estuvose vendendo estes últimos días a 2 euros e pico. Vas a un supermercado e xa non digo unha pescadería que a veces a casi 20 euros. A verdade é que che indínache un pouquiño, sobre todo ao noso sector.